Centramos en la situación actual, yo voto por que se quede. Me gusta la ciudad verde y ya que Pontevedra se vende como ciudad verde, Ence es antiverde. Creo que es uno de los motores de Pontevedra, creo que es Ence. Ence es una empresa española dedicada a la transformación de madera procedente de cultivos forestales realizados para uso industrial. La irrupción de Ence en el panorama gallego se produce en 1957, con la creación por el Instituto Nacional de Industria de la Empresa Nacional de Celulosa en Pontevedra. Posteriormente, en 1968, se produciría la fusión de las tres empresas de Huelva, Pontevedra y Motril, surgiendo la electroquímica Elnosa en Pontevedra. La historia de la pastera ha estado envuelta siempre en una problemática social, económica y política. El posicionamiento de la empresa nacional de celulosas en el complejo industrial de Lourizán trajo consigo una de las mayores problemáticas que sacaba a la luz el debate de la industrialización de las ciudades españolas durante los años de la dictadura. En aquellos tiempos en los que el control ambiental no estaba tan reglado, se generó una elevada contaminación orgánica y química en la ría, presentando niveles considerablemente altos de materia orgánica en los fondos marinos, así como de mercurio y organoclorados, abriendo el debate sobre los posibles impactos ambientales, paisajísticos y urbanísticos de Ence, comenzando a emerger un masivo rechazo social contra la presencia del complejo, un movimiento social liderado por la Asociación por la Defensa de la Ría y apoyado por parte de los sectores sociales, vecinales y políticos de Pontevedra. A Xunta de Galicia, como unha das obligas que ten para cumprir a súa autorización ambiental integrada, e entón nós dispoñemos deses datos porque a Xunta de Galicia nos os pedimos e eles os mandan, non? Como sabes, hai dereito a dispoñer de calquer dato que haxa sobre contaminación, non? É un dereito á información que todo ciudadano ten e que desde logo Defensa da Ría como asociación pois tamén temos, non? Entón, con eses datos na man, esas son as nosas probas, non? Os propios datos das analíticas que fai ENCE. Non son datos nin sequera da Xunta de Galicia, son de ENCE. Entón, con eses datos na man, o que vemos é que incumplen a legislación. Entón, nós entendemos que unha empresa que leva incumprindo a legislación durante toda a súa permanencia na ría, que ten imposibilitado o desenvolvemento racional dos recursos marisqueiros, pesqueiros, turísticos e mesmo forestais, e que está impedindo un desenvolvemento económico nesta comarca, pois que non debe de seguir máis tempo aí, non? La finalización de la concesión a ENCE en el 2018 reabre una vez más el debate sobre la continuación de la misma en su emplazamiento actual. Sí, vamos a ver, nós opoñémonos á permanencia de ENCE e de Elnosa tamén, non? Na ría de Pontevedra máis alá do 2018. E o facemos non porque non nos gusta a fábrica, como din algunhas veces, non? De que é fea, de que molesta, non. O problema é que está, entre outras cousas, impedindo o desenvolvemento racional da comarca de Pontevedra, tanto a nivel medioambiental como a nivel, sobre todo, económico, non? E entón é importante que unha ría que ten que vivir do que é a súa vocación natural, non? Da explotación dos recursos, etcétera, etcétera, pois que este imposibilitada ese desenvolvemento por culpa de a presencia dunha empresa que tuvo xa 50 anos para buscar un novo emplazamento. Tras las últimas declaraciones del presidente de la pastera en las que se muestra optimista sobre su continuación, el panorama político se ha pronunciado. O que decía, non? Se incumplen a legislación, incumplen mesmo as condicións exixidas no momento en que se concedeu a concesión, alá no ano 1958, non? Entonces, con todos eses datos na man, nós o que temos é que exixir que se poña fin á actividade. Tras la postura de ENCE, la Asociación por la Defensa de la Ría el principal colectivo contra la empresa, ha publicado el Libro Blanco, un manual constituido por 84 preguntas y respuestas expuestas de un modo claro y directo para entender los motivos que les lleva a reclamar que se cumpla la ley y la pastera abandone su emplazamiento actual en el 2018. Una nueva actuación enmarcada en una campaña con un objetivo claro. Bueno, eu creo que esta campaña o que está tendo éxito na cidadanía, no? Entre a cidadanía. A maioría da xente xa sabía cal era a problemática de Ence, pero hai algunha xente, sobre todo xente moza, que non coñecía moito ao detalle, no? A problemática de Ence. E eu creo que sí está servindo para eso, non? O problema é, como sempre, non? É que a campaña esta pode ser boa, mala, regular, pode chegar a máis ou menos xente, dá criterios para que a xente sepa o que é Ence, pero está todo esto e a propia legalidade está un pouco separada da realidade política con respecto a Ence, non? E o digo porque pode ser que todo o mundo este en contra da presencia de Ence na ría de Pontevedra, que todo o mundo saiba, mesmo a administración debería telo claro, que está incumplindo a legislación e, sin embargo, que o Partido Popular lle dea agora unha prórroga de hasta 75 anos, non? Entón esa é unha contradición que para nós non está nas nosas mans, non, resolvela, pero desde logo vamos a loitar todo o que faga falta e por todos os medios legais á nosa disposición para que eso non sexa así, non? Creemos que polo futuro de Pontevedra esa é unha batalla que temos que dar, porque non podemos deixarlle aos nosos fillos, netos, etcétera, unha Pontevedra peor da que recibimos, non? E, desde logo, se Ence se queda máis alá do 2018 na ría de Pontevedra, nós intuimos que pode ser o final definitivo da explotación, da posibilidade de explotar racionalmente a ría e de saneala, non? Con todo, el conflicto sigue vivo y el posible consenso entre las diferentes partes se muestra como un lejano espejismo.